A candidatura chamolle equipo de xente, porque realmente a nosa candidatura xa hai 4 anos e xa hai 8 anos era un equipo de xente que traballamos na mesma dirección, no mesmo sentido e, por suposto, unha lealtade que se mantén ao longo dos anos e que nos aseguramos que se vai manter coas novas incorporacións que hai en unha candidatura onde hai xente que repetimos, estou eu, pero hai xente que se incorpora, como por exemplo Pilar, aquí á miña dereita, e que non temos absolutamente ninguna dúbida de que vai a seguir na mesma dirección, é dicir, un equipo de xente que traballa con un único objetivo, que reúne moitos, o objetivo de mellorar a calidade de vida dos habitantes deste concello de Monforte. Se vai a decidir quen é o alcalde ou alcaldes. Entonces, eu quero explicarvos un pouco así por encima cales eran os obxectivos que eu me marquei cando fai 8 anos me elixir un alcalde e que eran fundamentalmente 3. Evidentemente, había moitos máis obxectivos, pero fundamentalmente había 3. Un era conseguir que eso que Alicia fixo referencia de que o concello había uns problemas ali dentro raros e tal, pois conseguir que calquera persona, calquera veciño, pudera ir ao despacho do alcalde con total e absoluta libertad, sin medo de ningún tipo, e encontrarse ali con unha persona que tratara a esa persona que entraba ali, ou as persoas que entraban, de igual a igual e con total e absoluto respeto. Eu creo que iso, según foi pasando o tempo, se foi conseguindo, e eu creo que iso foi, en certa medida, o que permitiu, unha das cousas que permitiu, que a nosa opción empezase a ser mellor valorada en Monforte do que era. O segundo objetivo foi intentar que entre as forzas políticas que estábamos formando a corporación municipal e a sociedade no seu conxunto houbera unha relación, se me permitida esa expresión, máis humana, o sea, menos crispada, menos dependente de cuestións e máis centrada nos problemas de Monforte, pero sobre todo que houbera unha relación que axudara a que a sociedade monfortina se sentira máis identificada ca cidade e que tratar de buscar permanentemente un camiño de entendemento e de cooperación. Eu creo que iso levou un pouco máis de tempo, a anterior legislatura, non esta, a anterior foi realmente tal, pero creo que esta discurriu de unha maneira máis positiva, e eu creo que ahora mismo, se analizamos a campaña, vemos que prácticamente nadie se mete con nadie. E o terceiro objetivo que me marcaba era intentar transformar Monforte. Claro, transformar Monforte é transformalo desde o punto de vista urbanístico, desde o punto de vista económico, desde o punto de vista da sanidade, servicios sociales, todo ese mundo, é dicir, desde o punto de vista das instalacións deportivas, é dicir, facer de Monforte unha cidade moito máis moderna, unha cidade donde a xente cando ven a Monforte diga Monforte está indo mellor, está medrando, está se reformando, é dicir, está sufrindo unha transformación para que a xente poda vivir mellor, máis cómoda e dunha maneira máis humana, se se quere. Eu creo que isto se conseguiu bastante, non todo, evidentemente, pero creo que se conseguiu bastante, e eu creo que hoxe todas as persoas que veñen a Monforte que por calquera motivo tardan un ano ou 2 en vir, en medio ano, aquelas persoas que viñeron nas Navidades ou que viñeron no verano, todas decían que Monforte estaba moi cambiado.
futuro eu creo que é interesante. Pero para min o futuro non pasa porque o alcalde teña a idea moi clara do que ten que facer. Para min o futuro pasa porque se somos capaces todos de traballar na mesma dirección. Senón, eu creo que non vamos a salir adiante. Por eso, o meu esforzo fundamental é non criticar a nadie, e tratar, na medida das miñas posibilidades, de apoiar todas as alternativas que haxa, xa non digamos se é para crear emprego. A proposta que faga o Partido Socialista, calquera proposta que faga o Partido Popular, sempre meter ao seu lado se iso é bom para Monforte, e xa non digamos se iso albisca a máis mínima posibilidade de que iso pode crear empresas, pode crear emprego a través de que alguén veña para aquí. Miña total e absoluta disposición, total e absoluta colaboración e crítica cero. Outra cosa que quero decir tamén, porque a veces se dice que si aspiro non sei que, eu non aspiro nada máis, a miña carreira se acaba aquí en Monforte, eu son feliz sendo alcalde de Monforte, fago todo o que podo e eu non me vou a mover de Monforte porque non me gusta marcharme de Monforte, non me gusta ser outra cousa. Entón, a miña carreira se queda aquí e cando deixe de ser alcalde, porque non votan os ciudadanos ou porque me vou, pois mirei para a miña casa. Entón, que creo eu que necesita Monforte para ser a cidade millor dotada, e o digo así con claridade, do seu tamaño, evidentemente, non vamos a pensar en Vigo ou en Coruña, pero excepto as 7 grandes cidades, a cidade millor dotada para isto, pois eu creo que fai falta unha nova residencia, que seremos capaces de facer, estou convencido, se todos creemos en isto, e eu creo que o Partido Socialista e o Partido Popular están nesa dirección tamén, e unha nova gardería que sustituya a que ora hai ali no frente do Parque dos Colegas. Eu creo que con esos dous, máis a reforma que se está acometendo xa, eso xa non é unha promesa, é unha cousa que se está facendo xa do centro de maiores no Malecón, que vai a permitir que se podan realizar todas as actividades que os maiores queiran ali, con un comedor onde os maiores van poder ir comer ali a un precio reducido. Pois creo que con esa residencia nova e esa guardería teríamos, xa digo, a millor cidade preparada para poder atender estas necesidades. O tema do Porto Seco ou da plataforma logística, eu aí o que teño que dicir é que todos temos responsabilidades, para ben e para mal, PSOE, Bloque e PP, e que o que temos que seguir facendo é intentando presionar o responsable dese proxecto, que en este caso é a Xunta de Galicia, para que as cousas vayan o máis rápido posible. Despois, está algo que para nós é un proxecto para nós importante, que eu creo que é factible, que se pode conseguir. Tamén aquí o sector empresarial está de acordo nesta cuestión, é o edificio que hai cando se sale da Renfe, que antigamente era o dormitorio dos maquinistas, rehabilitalo, xa hai un convenio co Concello de cesión por 25 anos para construir aí o que nós chamamos un centro de iniciativas empresariales. O hospital, o único que quero decir é que me comprometo a seguir defendendo o hospital. Me consta que o Partido Socialista tamén asume este compromiso e teño as miñas dúdas de que o Partido Popular asume este compromiso. De momento non o fixo e por eso falo do hospital, porque se o tivera feito non falaría. Eu lle remití unha carta a Tomé e a Julia dicíndolle que eu non falaría ni unha sola palabra do hospital se nos comprometíamos os tres a firmar un papel dicindo que nos comprometíamos a defender o hospital, seguir defendendo de Monforte e non depender de Lugo. Non me contestou ningún, Tomé non fai falta que me conteste porque sei que é a súa postura e sei que está en esta dinámica, pero o Partido Popular Julia non contestou e, por tanto, eu dudo do que o Partido Popular teña na cabeza con respecto ao hospital. E con respecto ás parroquias, pois, decir que vamos seguir intentando facer o que fixemos hasta ahora, dentro das posibilidades que hai. Eu sei que para o Concello é moi difícil, por non dicir imposible, satisfacer todas as necesidades das parroquias.
como tamén é imposible satisfacer as necesidades todas do centro, pero non vos vou a pedir que estedes de acordo co que nos fixemos nos últimos 4 anos aquí, porque haberá de todo, haberá xente que está contenta, haberá xente que non está contenta, e haberá xente que diga, bueno, pues, ni foi difícil. O que sí quero que sepades é que nos, a hora de distribuir o diñeiro, sempre, nunca tomemos en conta o número de personas pequeno que viven no rural para distribuir ese diñeiro, sino que sempre arrimamos un porcentaxe maior. Pero, evidentemente, cando se executaba eso, a pesar de gastar máis en proporción da xente que había, eu teño que decir, pues, sempre tuve a mesma sensación de non chegar. Eu xuseino, pero, en calquer caso, decirvos que esa intención sempre existiu. Depois, evidentemente, cada quen pode valorarlo a súa maneira. Entón, non pido que se este de acordo ni que se suficiente, pero sí que teñades claro que na distribución sempre houve un trato máis favorable na repartición do diñeiro cara ás parroquias que cara ao centro, en proporción ao número de habitantes. O problema é que son 27 parroquias, e o problema é que son centos e centos de kilómetros de carreteras que hai que asfaltar, locales que hai que arreglar, son moitas cousas. Entón, nós vamos a seguir intentando solucionar os problemas hasta onde cheguemos e como veníamos facendo esta hora. Con respecto ao feito na parroquia, os traballos realizados na parroquia, creo que hai moito que desear do tema que temos. Outra cousa é, por exemplo, que, se non teño entendido, o Concello ten sobre 11 millóns de euros de presuposto anual, non? Mais fondos que recibe do PANE, máis outras cousas. Que inversións se estuveron facendo por parroquia e sobre todo en Ribas Altas? Mira, xa dixen que eu son o primeiro que non é satisfeito e non vos pido que vos estedes satisfeitos. Eu, con respecto ao plan E, o que sí vos podo decir, que o que trataba de explicarvos antes é o seguinte. A nós no ano 2009 nos dieron 3 millóns e pico de euros en función do número de habitantes que tiñamos no Forte. Independentemente que o habitante viviera en Ribas Altas, en Piñeira, en Marcelle, en Seoane ou onde sea. Tanto habitante ou no Cardenal, tanto habitante, tanto diñeiro. Entón, se nós fixéramos un reparto proporcional dese plan E, que era para obras, exclusivamente para obras, aproximadamente as parroquias lle correspondería en número redondos 300.000 euros. Porque nas parroquias viven aproximadamente unos 2.500 habitantes, aproximadamente, e o resto vive no núcleo urbano. Nos invertimos 800.000, están aí, o sea, non tiene necesidade de contarlo ninguna vez. Pois, hombre, eu personalmente creo que a esta parroquia, e non foi porque eu dixera vou a ir a Ribas Altas, non foi. Eu creo que a esta parroquia lle tocou a lotería, a residencia. O que pasa é que estas cousas levan tempo, pero lle tocou a lotería. Pero xa digo, non porque eu dixera vámonos a facer aí. Non é un mérito meu. E eu creo que a esta parroquia, se o Puerto Seco empeza a ser unha realidade, pois lle vai a tocar outra lotería, un decir, entendes? Non entendes que, que todo. Pero creo que foi unha cousa boa e o Puerto Seco pode ser outra oportunidade.